Mire, non se ten de avalar, a decisión a teñen que tomar quen ten a capacidade para asinar esa moción de censura, que son os concelleiros e concelleiras de Lugo. A miña consideración, primeiro, o Concello de Lugo non está funcionando axeitadamente por moitísimas razóns, e a segunda, eu quero recordar que o PP gañou as eleccións e quedou a un concelleiro da maioría absoluta. Estas son as circunstancias de feito. Todos sabemos como evoluciona a situación en Lugo. Por certo, de transfugismo creo que quedou aclarado, precisamente é o que permite este tipo de propostas, estas posibilidades, logo dunha sentencia recaída non hai moito tempo. Por lo tanto, enmarquemos este caso nas posibilidades legais que existen agora mesmo. Faime gracia as críticas do Partido Socialista cando acaba de utilizar hai moi pouco tempo, ni sequera sendo a lista máis votada, esta posibilidade no Concello de Noia. Está moi ben cando poden utilizala lles parece moi ben, cando consideran que lles perxudica, é criticala en todo caso. Mire, si a esquerda non é capaz de articular unha maioría estable en Lugo, non é problema do Partido Popular, que creo que ten todo o dereito do mundo a intentar gobernar sendo a lista máis votada. Si a pregunta é si o Partido Popular de Galicia prohibiu esa moción de censura, a resposta é que non. Si a pregunta é, ou a reflexión que xa fixen antes, vou a facer agora, é si ao final a decisión de facela ou non facela depende de alguén, eu lle digo que é, polo que respecta ao Partido Popular, o Partido Popular de Lugo.